non baixan. De 2013 a 2014 incrementan seus desafiuzamentos. Algo falla, vostede aquí non falou na desafiuzamentos. Vostede ten tal falta de rigor que ven aquí a falar de que o plan de vivenda de Andalucía é igual que o plan de vivenda de Galicia. Fixo un plan igual, dixo vostede, eso sí que o dixo, eh? E mire, si quere lle dou a tabla comparativa, non só con Andalucía, con moitas máis comunidades autónomas. Unha pequena diferencia entre Andalucía e Galicia é que Galicia dedica, fai un esforzo de 11,66% do plan con respecto á financiación estatal. Sabe canto adica Andalucía? Máis dun 35%. Entende? De 112 millóns de euros de financiación estatal, Andalucía aporta 42 millóns. E a Xunta de Galicia, de 39 millóns de euros que aporta o Estado, a Xunta de Galicia 4,6 millóns de euros. Pero non de política de alugueiro, non, non. Para o programa número 5 de regeneración e renovación urbana, non para a política do Goberno. Ese é o esforzo que fan vostedes, a importancia que lle dan, porque para vostedes que se produzan no trimestre de xullo a setembro 439 desafiuzamentos, 268 dos cales son de persoas que non poden pagar o alugueiro, para vostedes merecen comentarios tan frívolos como que se referiu ao que facía unha lideresa miña en Madrid. Que eu sei, eu fago política en Galicia, non teño ninguna lideresa en Madrid. Pero se eso, se o da miña lideresa en Madrid é o que vostede ten que decir de vivenda, eso sí que é frivolizar. Se vostede como representante do Partido Popular, frente ao drama, que eu non sei se vostede se pon na pel da xente que se vai para a rúa, frente ao drama dos desafiuzamentos que ocorre, cada día hai 7 persoas que se van á rúa, señor Gómez Alonso, e vostedes ven aquí a frivolizar, a facer chascarrillos que a miña lideresa de Madrid. Pois vostede queda definido, ten moita sorte de que non estemos en período de máxima audiencia, pero deberían de poñer a súa intervención para que vexan a importancia que lle dá vostede a política de desafiuzamentos. Pode ser que nos mintamos, que non hai familias que se vayan á rúa, pode ser que non, pero nos queremos que os datos están aí. O Consello do Poder Judicial falou ben claro. E vostede falou da política de vivenda. Ben, que explicación dá vostede a que o ano pasado se executara do Instituto Galego de Vivenda só 48%, o programa de acceso de vivenda 38,8% e o de rehabilitación de vivenda 23,7%? Cal é a explicación de que, habendo a necesidade que hai de vivenda por parte de moita xente, non se execute nin a mitad do orzamento? Vostede falou de cercanías e presumiu de que hai unha xefatura de cercanías. Pois moi ben, despois de 30 anos de goberno do Partido Popular, de autonomía e de democracia, non hai un metro de tren de cercanías en Galicia. Pero temos unha xefatura de cercanías. Bo balance, moi bo balance. Non hai ninguna concentración de poboación como a Coruña, Ferrol, Pontevedra, Vigo, no Estado español que non teña tren de cercanías. Os únicos casos son en Galicia. E vostede veu aquí a presumir de política de tren de cercanías. Pois manda truco. Do resto xa pouco dixo. Da autovía da Costa da Morte, pode vostede decir o que queira. O que lle deberían de explicar a xente é como se van a gastar máis de 600 millóns de euros en 27 kilómetros de autovía. Para facerlle un traxe a medida a unhas empresas como Copasa, que se comprometeron a financiar, porque este é a gran ventaxa da financiación privada, que funciona cando as cousas van ben, pero cando as cousas van ben tamén podría haber financiación pública e nos saldría moito máis barato, porque ainda, encima, ao final, ainda este traxe a medida seguramente non lle chegue ás empresas, e aí lle van ter que dar algún outro agasallo máis, máis de 600 millóns de euros para construir 27 kilómetros de autovía. As empresas poden estar de noraboa con vostedes, porque negocio non lle sabe faltar. Eu non sei que explicación, aparte de que dos temas legais poden cometerse legalmente moitas atrocidades políticas. Este é unha delas. Nos vai sair demasiado caro. Por iso decía eu que a austeridade vostedes só aplican os de baixo, só aplican nos servicios sociais, na sanidade. Nas infraestructuras vostedes non aplican nada a austeridade. Nada máis e moitas gracias.